O Senado vén de aprobar de maneira unánime a iniciativa do BNG para urxir o Goberno a levar a cabo medidas urxentes que permitan restaurar con garantías os servizos de internet e telefonía móvil, sobre todo nos concellos de Galicia, após da vaga de lumes da pasada época estival, especialmente nas comarcas de Lugo e Ourense. A senadora do BNG, Carmen da Silva, tamén conseguiu sacar adiante que se acelere a extensión da banda ancha ao conxunto do territorio galego. Os nacionalistas valoran positivamente a aprobación da iniciativa que incide sobre todo na situación de concellos onde os lumes afectaron de maneira directa as infraestructuras de fibra óptica e telefonía, como Trives, Manzaneda, Mezquita, Chandrexa de Queixa, deixando a centos de persoas con conexións provisionais, interrupcións constantes e dificultades para desenvolver actividades básicas como trámites administrativos, teletraballo, servizos bancarios ou teleasistencia. Do mesmo xeito, a iniciativa aprobada pola unanimidade da Cámara Alta pide ao Goberno que exixe ás operadoras que completen o despregamento da fibra óptica ata acadar o 100% dos fogares do rural galego, asegurando o cumprimento dos obxectivos do Programa de Universalización de Infraestructuras Dixitais de Banda Ancha.